Empezamos ca primeira intervención e como ti ben dicías, Filipe, tes media hora máis para falar. O título desta primeira intervención é Arqueoloxía e Sociedade, Interacción e Propostas. Filipe, cando queiras, gracias. Bueno, repito os bons días e en canto ao título eu teño que recoñecer que é presuntuoso, por outro lado, casi humorístico ou humorístico. A segunda parte do título, Interacción e Propostas, está tirada directamente dun sketch do grupo humorístico argentino Le Luthier, que ten un sketch onde fala de interacción e propostas. Interacción e propuesta, din eles. Ben, por que interacción e propostas? Porque falar de patrimonio arqueolóxico e sociedade, tendo en conta o mundo no que nos movemos, tendo en conta a amplitude do patrimonio, tendo en conta a variabilidade da sociedade, nos levaría probablemente máis de varias semanas, non? Interacción e propostas porque eu creo que con este auditorio que temos diante non será necesario insistir en que son dúas cousas relacionadas. É dicir, falar media hora de dúas cousas que están relacionadas e que todos sabemos que están relacionadas non ten sentido, non tería sentido. Tampouco lles vou explicar, tampouco intento explicarlles, nin facer proclamas, evidentemente, nin explicarlles recetas máxicas ou ideas máxicas e novedosas sobre este asunto, pero sí facer, aproveitando o día, unha serie de reflexións que ademais poden ter ou teñen un doble punto de vista como museólogo, historiador ou de formación arqueolóxica, que por unha serie de circunstancias aterra na Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en función neste momento, o cal dá un doble punto de vista, o cal dá, como din ahora os chavales, un doble chip. Tes un doble chip na cabeza que che permite ver determinadas cuestións desde dous puntos de vista. Isto é moi complicado, pero ao mesmo tempo é moi positivo, porque che permite, como cando che conta un episodio, ter varias versións dese episodio, ter varias versións do mismo fenómeno, non? Aquí non é necesario falar aquí ou insistir aquí con este auditorio da importancia da arqueoloxía, dos avances da arqueoloxía. A arqueoloxía, despois se queren se pode discutir, ainda se discute si como ciencia, si como método, si como ciencia auxiliar da historia ou como historia propiamente dita. Coa calidade e a cantidade que ten este auditorio, non tería sentido que eu viñera aquí a explicar estas cousas, pero sí é necesario recordar que dentro do concepto global e de todo o que supón ou todo o que está relacionado co patrimonio arqueolóxico se inclúe unha cantidad inxente de cuestións, unha cantidad inxente de temas que afectan a todo o que a sociedade pode entender como arqueoloxía a secas, despois podemos volver sobre este asunto, ou ao que os propios profesionais e os propios xestores de patrimonio, os propios xestores de arqueoloxía entenden, non? Hai quen se dedica exclusivamente a facer inventarios de patrimonio cultural, hai quen se dedica exclusivamente a documentar, a rastrexar, pois a veces son informes de impacto ambiental, informes para planeamento ou simplemente inventarios por traballos de investigación vinculados á universidade ou outros centros. Tamén volveremos sobre isto. Hai quen se dedica a investigación pura e dura. A arqueoloxía tamén é investigación pura e dura. Durante algún tempo, e aínda hoxe, saben que se contrapuxo, de alguna maneira se contrapuxo, aínda que parece ser que é un debate superado. Aquí hai persoas máis actualizadas que a min neste campo para saber se é así ou non, se contrapoñían a arqueoloxía de xestión e a arqueoloxía de investigación. Outros e outras din que a arqueoloxía é, como digo, unha idea común, é unha realidade común e que todas son facianas distintas da mesma cousa, non? Pero o certo é que nas últimas décadas ou nos últimos 15 ou 20 anos aparecía esta contraposición que se trasladaba, por outro lado, ao propio funcionamento, se me permite a expresión, da arqueoloxía en Galicia, concretamente, non? Contrapoñendo xestión, inventarios, informes de impacto, arqueoloxía preventiva, outras veces así chamada, co que era a arqueoloxía de investigación pura dura. E nesta tesitura ou nesta contraposición eu teño que decir, porque proveño do campo de onde proveño,
que normalmente o olvidado dentro do mundo do patrimonio arqueolóxico eran os materiais e os museos. É dicir, como despois de unha excavación, despois dunha prospección, despois dunha serie de unha recollida moi ben feita nos últimos anos, porque evidentemente nesto sí que, como decía Zarciola, as ciencias adelantan que é unha barbaridade. Hoxe a documentación ten unha serie de tal grau que prácticamente non queda nada solto, non? Se documenta cartográficamente, se fan estudios interdisciplinares, non imos insistir nesto. Pero sí que se olvidaba, como digo, ese aspecto complementario de que pasa cos materiais. O Neixón podía ser un bon exemplo desto, non? Os castros do Neixón, pero despois os materiais, a xestión da arqueoloxía decía os materiais do castro do Neixón teñen que ir ao Museo San Antón de Coruña. Claro, isto realmente xa existindo un centro. Se non existira, pois bueno, tiña a súa razón de ser no seu día. E por outro lado, se producía, e se produce aínda en moitos casos, esa disociación entre xacementos por un lado, materiais arqueolóxicos por outro, e a sociedade polo medio dos dous, xa non falo dos investigadores ou da xente, os arqueólogos ou a xente que está vinculado ao patrimonio arqueolóxico, pero a sociedade que se queda, se me permiten a expresión pedestre, a velas vir en todo este ámbito do patrimonio arqueolóxico, dos xacementos e dos materiais. Os problemas eu teño que decir que teña escritos aquí unhas folios, unhas páxinas, e non sei se optar por lelos porque seguramente acabaría antes, pero bueno, vou intentar resumir ou seguir o fío sin lelo, porque eu teño avisados aos meus descendentes que cando me vexan ler unha conferencia non me deixen dar ninguna, porque eu sei o que aburre ler unha conferencia, pero ás veces as escribes e dices, tú a leo, non a leo, bueno, procurarei non lela. Os problemas de estudio, conservación e coñecemento, presentación e transmisión do patrimonio arqueolóxico ten, ademais, cando falamos do seu traspaso, da súa transmisión á sociedade, ten un problema que si aparece nas páxinas que eu intentei escribir, que é como entende a sociedade ese patrimonio arqueolóxico. Despois insistiremos un pouco nesto. É obvio que, e isto sirve para o patrimonio arqueolóxico ou para calquer outro tipo de patrimonio, uns máis que outros, o patrimonio mellor histórico-artístico, as igrexas, pois ninguén as discute, é dicir, o patrimonio eclesiástico, é algo que está aí desde hai 2000 anos, e ninguén o discute, pero como entende a sociedade o patrimonio arqueolóxico, ou como entende o patrimonio industrial, ou como entende o patrimonio etnográfico? Todos saben que últimamente, nos últimos anos, patrimonializamos absolutamente todo. Patrimonializamos unha antiga fábrica de conservas, patrimonializamos trebellos agrícolas que se utilizaban hai 10 anos ou que se utilizan aínda hoxe en moitos sitios, e iso estamos patrimonializando con razón e para ben, pero iso ten unha segunda parte. Patrimonializamos e temos que protexelo, e temos que protexer cuestións que se están utilizando hoxe en día, ou temos que protexer cuestións que a sociedade nunca entendeu, non entende, que sexan protexibles. Isto sucede, xa digo, con moitos tipos de patrimonio, pero co patrimonio arqueolóxico tamén. Afortunadamente, e case tapo o micro, afortunadamente en patrimonio cultural a democracia debía valer pouco. É dicir, porque se nos preguntamos, facemos un referéndum extenso a toda a sociedade si temos que conservar todo o patrimonio arqueolóxico, nos dirían que non, son pedras. Castelao escenificaba perfectamente naquel dibuixo, naquela cousa onde dous eruditos pontevedreses me parecían, decían, isto é un dolme, e o paisán decía, aquí chamámoslle pedras. Eso sucede no século XXI. E a nós nos sucede que cando facemos informes sobre eólicos, sobre polígonos industriais, sobre planes sectoriais ou sobre planeamentos urbanísticos, pois claro, convencer aos alcaldes e aos concellos con perdón, ou convencer aos veciños de que aquelo é un patrimonio arqueolóxico, dicen, son pedras, me estás dicindo que non podo facer unha casa, non podo facer unha carretera, non podo facer un polígono porque hai unhas pedras. Isto é real. E claro, a nós, os que estamos nesta sala, isto non ten sentido poñerse no século XXI a discutir isto, pero na realidade cotiá, na práctica cotiá, hai que discutir isto, e é un problema, porque xa digo que non viña a dar recetas sino a falar de reflexións e de problemas.
Ben, neste mundo complicado, a arqueoloxía, por outro lado, o patrimonio arqueolóxico, por outro lado, se plasma nunha serie de realidades físicas e materiais que os que estamos nesta sala coñecemos, pero que son diversas, son diferentes e incluso teñen funcións, lóxicamente, aspectos diferentes, non? Falábamos, ou viñamos falando do que é a arqueoloxía de xestión ou arqueoloxía de investigación, se sean xuntas ou separadas, non? Todos estes informes de prospeccións previas para informes de impacto ambiental, para informes de planeamento, etc. Ao lado deso, a sociedade percibe que hai unhos xacementos, cada vez hai máis xacementos, máis sitios, porque ahora creo que os filólogos non nos deixan decir xacemento outra vez, creo que hai que buscarse outra solución, nós decimos sitios logo. A sociedade sabe que hai sitios, que insisto, cada vez máis, que son visitables, o sea, que se pode chegar a eles e disfrutar, maiormente os fines de semana, ou maiormente en grupos organizados, sexan grupos do ensino ou, cada vez máis, grupos da terceira idade, que saben que os levan daqui para lá, e agora xa están dentro das viaxes dos centros da terceira idade, están xa os xacementos arqueolóxicos, o cal é completamente loable, absolutamente loable e positivo, non? Ademais, se produce incluso un achegamento físico. Hoxe hai xacementos, e o Neixón podía ser un caso, falaba de aí de 37 anos viñamos aquí, pero que había que vir andando en Land Rover desde Cespón, andando en Land Rover, é dicir, non podías chegar como chegamos hoxe aquí todos co coche prácticamente o pé da muralla, non? Pero hoxe chegas a moitos, a sociedade chega a bastantes xacementos, non digo un cento, ni moito menos, pero a dúcias de xacementos con relativa facilidade. Iso supón un achegamento. Pero eso exixe en contrapartida as administracións e os responsables deses xacementos a telos máis cuidados, a telos moi ben sinalizados, a ter unha información, unha información lexible e intelixible para todo tipo de público, porque ás veces cae en algún xacemento onde se ve que aquilo está pensado para explicar para os propios arqueólogos, o cal non ten sentido. Entón chega a sitios, non digo de aquí e de fora de aquí, onde chega ali e empezan a contar os estratos, os niveis, os tipos de fíbula. Claro, o público común, aquelo dice, isto é unha xerga gremial que está pensada para que o resto do mundo non a entenda. E hai que ter moito cuidado con eso. Despois, igual, volvemos sobre este asunto. Logo están, aparte dos xacementos, como decía antes, están os museos ou as coleccións visitables in situ ou nos grandes centros urbanos ou nas capitais de provincia, con ese problema de disociar. Xa adiantaba antes que unha das liñas que parece básica, e non de agora, sino realmente isto arranca dos anos 80, é a creación de museos de sitio, de centros de interpretación, ali onde hai un xacemento visitable. Isto no seu día saben que o Ministerio organizaron as xornadas, incluso fixeron o Ministerio de Cultura, fixeron as publicacións definindo a figura de parques arqueolóxicos, a figura de xacementos visitables. Despois a Rede Galega de Patrimonio Arqueolóxico tamén falaba de xacementos visitables, separándose en exceso dos grandes centros de referencia, chamados daquela centros de cabeceira. Pero hai unha serie de centros, de figuras, xa digo, que acompañan aos xacementos, aos propios sitios, e onde aquí a clave está, a charnela está, a bisagra está en como unimos o resultado da investigación in situ co resultado da investigación dos materiais, coa conservación e a transmisión dos materiais. Isto, como digo, previsto na lei de museos que quedou a porta, pode funcionar, porque o esquema está, como digo, xa empezou en España, no Estado español nos anos 80, noutros sitios xa empezou antes, e está, non iba a decir todo prácticamente inventado, pero case, non? Despois podemos discutir se os centros de interpretación deben de abusar ou non que é un problema, das cuestións virtuais, os multimedia e todo isto. Sabemos que isto gusta, o sea, todos sabemos, todos que estamos neste encontro, sabemos que a todo tipo de público, desde o chaval hasta incluso da terceira edad, ou do multimedia lle cae un pouco a trasman,
Pero sabemos que a aplicación dos sistemas multimedia na explicación de xacementos arqueolóxicos e de materiais arqueolóxicos está moi ao día e é positiva. Lóxicamente, se podemos explicar, podemos reconstruir xacementos, facemos reconstruccións virtuais de xacemento de usos de materiais. O problema foi, ahora, afortunadamente, casi non existe, pero bueno, quizáis exista en algunhas cabezas ou en algunhas empresas. O problema está en que se considere o que é un medio como que é un fin e se pretenda potenciar todo o que é virtual e incluso o patrimonio virtual en detrimento do real. Moitos de nós que estamos nesta sala temos vivido esa percepción de que se destinan máis recursos ou se presta maior atención ao que son os apartados virtuais e multimediáticos que o que é patrimonio real. Se fai unha reconstrucción virtual de tal castro, de tal dolmen ou de calquera outro sitio, de calquera época que nos podamos botar a cara, e se gastan moitísimos recursos, moitísimos esforzos en facer eso, e o xacemento é moitísimo máis complicado de conservar e de transmitir. E isto, a propia lei, agora falaremos desta outra cuestión, a propia lei fala dun patrimonio real, en ningún momento fala de que podamos prescindir do patrimonio real se o transmitimos hoxe en día, no século XXI, virtualmente moi ben. Isto sucede, vou enlazar xa con isto para ir avanzando, isto sucede tamén coa vamos a ver, a explotación, entre aspas, en todas as comiñas que queiran, a explotación turística do patrimonio arqueolóxico. Hoxe, a investigación de materiais, as excavacións, incluso as prospeccións por comarcas, por que non decilo, se fan moitas veces se fan por convencemento de que hai un avance científico, hai un interese patrimonial directo e, digamos, completo e cabal, non? Pero moitas veces as propias institucións, todo tipo de institucións, dicen, non, é que imos excavar este castro ou imos prospectar esta comarca ou excavar este xacemento paleolítico ou poñer en valor, termo discutido todavía, como todos saben, tal dolmen ou tal necrópole megalítica, porque así van vir moitos turistas, porque así vai vir moita xente de fora a este concello a velo, non? E iso é bo que veñan turistas, e ninguén nega o papel fundamental no desenvolvemento social e económico do turismo. Sería unha parvada discutilo. Agora ben, as leis, ningunha lei de patrimonio cultural que eu coñeza, discrimina que ti teñas que investigar, documentar e protexer só o patrimonio que despois sexa rendible, que despois poda ter un aproveitamento social, económico, e non digamos xa turístico. Se vinculan moito, ao meu modo de ver, en opinión absolutamente persoal, se vinculan moito, demasiado, facemos esta intervención arqueolóxica ou planeamos esta intervención ou esta actuación patrimonial porque van vir moitos turistas e porque vai ser un modo de explotación de desenvolvemento, explotación xa digo con comillas, desde o punto de vista social, económico e subliño turístico. Tamén todos sabemos que os perigos que moitas veces, non poucas veces, non no noso ámbito, pero sí noutros ámbitos, no noso ámbito relativamente, presenta a explotación turística, a simple utilización turística dos elementos patrimoniais. E isto afecta tanto ao patrimonio arqueolóxico como a calquera outro tipo de patrimonio. O Pórtico da Gloria non aguanta máis o paso de millóns de visitantes. A mí sempre me preguntan, pero e entonces, porque claro, o turismo quere que cantos máis visitantes, cantos máis millóns pasen nun ano xacobeo, pois moito mellor, non? E todos fan cifras, cantos máis visitantes mellor. Pero a min me preguntan, a min ou a calquera técnico de patrimonio, supoño, si preferimos que o Pórtico da Gloria dure 800 anos máis ou que pasen 10 millóns de persoas ao ano, nos diríamos, non, que o Pórtico dure 800 anos máis, ainda que pasen 500.000 visitantes, non? Non hai que explicar que houve que cerrar a Cova de Altamira porque non aguantaba máis visitas. E isto sucede en moitos enclaves de todo o mundo e pode empezar a suceder con nos que esa obcecación por ter o desenvolvemento social e económico que ninguén pode discutir. Pero esa obcecación porque veña un turismo e teña aproveitamento turístico incida negativamente no patrimonio arqueolóxico. E moito peor sería, como decía antes,
que só nos dedicáramos a protexer e a conservar e a dedicar atención a aquilo que dice, no, é que isto despois vai ser moi rendible. Oiga, ninguna lei de patrimonio di que usted protexe o que vai ser rendible. E di o que ten que protexer, con independencia de se vai ser rendible ou non vai ser rendible, porque nos metería nunha dinámica, todos sabemos, completamente perigosa, ou moi perigosa. Ben, decía eu que o patrimonio arqueolóxico ás veces, e cada vez máis, vai sendo entendido pola sociedade, pero estamos neste ámbito, un ámbito rural, o rural mariñeiro, pero a arqueoloxía nos últimos 20 anos, cando menos, sabemos que onde ten graves problemas, tamén os ten no medio rural, que agora falarei, pero onde ten graves problemas é, por exemplo, na arqueoloxía urbana, o sea, as presións do urbanismo, non necesariamente da especulación, que hai, é moita, sino puramente do desenvolvemento urbanístico dunha cidade, choca coa investigación, agora menos, porque máis ou menos en todos os planeamentos se exixen sondaxes, se exixe excavación en moitos sitios, incluso excavación en área, en conxuntos históricos, para documentar e se é posible despois, esta sería a segunda parte, conservar patrimonio arqueolóxico que aparece en soares urbanos, que aparece en fincas urbanas. A veces incluso hai problemas en terreos públicos, xa non digamos en terreos privados. Eu teño unha experiencia, pode ser anecdótica, pero é unha experiencia tremenda ou tremebunda, dun foro sobre arqueoloxía urbana que se celebrou en Lugo hai 10 anos, 8 ou 10 anos, que organizaban os promotores, organizaban os constructores. Pois ali a arqueoloxía lle chamaron de todo. Por problema, o concepto de problema era o máis suave. Éramos a bestia negra, perigo público número 1, uns desgraciados, os arqueólogos eran excusos adxetivos, etcétera, etcétera, non? Claro, isto hai 10 ou 12 anos, pois claro, os que estábamos na sala, os arqueólogos, a xente de patrimonio que estábamos na sala, estábamos un pouco encollidos. Bueno, isto, se se enteran, nos matan. Se saben quen somos, nos matan. Porque a percepción deles é a arqueoloxía é un problema, é dicir, en patrimonio arqueolóxico, si todos din, non, hai que salvar o patrimonio arqueolóxico, pero se é na miña finca, entonces non. E entonces se ve realmente como un problema. E isto, que bueno, non necesita maior explicación nun ámbito urbano, porque todos sabemos como funcionan os ámbitos urbanos, tamén sucede no medio rural. Porque sabemos que isto sucede no medio rural porque cando se fan informes de impacto ambiental, cando se fan informes de planeamento, hai que pelexar cos concellos e cos veciños, e con todo tipo de público, e de persoas, e de asociacións, ou de entidades de todo tipo, que non entenden que haxa que facer arqueoloxía para documentar e que ademais despois haxa que facer unha selección do que hai que conservar. E volvemos ao de antes, son pedras. Claro, como se soluciona esta falta de entendemento, claro, as tres palabras máxicas de sempre que todos aprendimos desde pequenos, información, educación e cultura. Claro, entón, non, é que a xente tiña que ter máis educación, máis cultura, máis información, e non a hai. Hai que facer campañas de difusión. Ben, faz campañas de difusión e está por ver, algún día os sociólogos o verán con perspectiva despois das décadas, si esas campañas de difusión fan algo ou non. Entendemos que sí, e por eso se fan. Entendemos que as campañas de concienciación e de sensibilización patrimonial son necesarias e son positivas, pero o seu resultado práctico, que cambie na cabeza das persoas, que cambie a percepción na cabeza das persoas, se vai ver a máis longo prazo. Sempre nos gusta poñer o exemplo, bueno, a mí me gusta poñer dous exemplos. Hoxe hai unha conciencia medioambiental maior que hai 20 anos, a historia de sempre. Hoxe sabemos, e todo o mundo sabe, incluso o máis desinformado, que non pode tirar unha neveira nunha cuneta, sin máis, ou calquera trebello, un electrodoméstico nunha cuneta, que as hai nas cunetas, porque siga habendo desalmados que as tiran nas cunetas, pero a tira de noite, porque sabe que de día non a pode tirar. Hai unha conciencia medioambiental de que o medio ambiente hai que cuidalo, e se ademais te pillan te poñen unha multa, non? Igual pasa co tráfico. O tráfico, todos asumimos o tráfico, pero claro, o tráfico empeza a ser ahora entendido como un problema, e sobre todo se che vai aos cartos, che vai aos puntos, entonces levantas o pé do acelerador. En patrimonio, que pasa? Que temos que ir pola mesma vía, tamén con todos os paréntesis que lle queiran poñer,
de concienciación, difusión, sensibilización de que hai cousas que se poden facer, pero hai cousas que non se poden facer e ademais está penado e ademais está castigado, incluso económicamente. Claro, e a min, incluso personalmente, é que a ti te encanta poñer multas. Non, a mí non me encanta. O que máis odio é firmar un expediente sancionador. Pero isto é como o tráfico. Se ti non pos unha multa, a xente non levanta o pé do acelerador. Se ti non sancionas porque alguén se carga unha mamo, ou alguén se carga un itinerario histórico, alguén se cepilla a muralla dun castro, bueno, ti podes facer todas as labores de concienciación, sensibilización, explicarlles toda a cultura castexa desde Cuevillas hasta os tempos actuais. Pero se ti non lle metes unha multa, o tío non acaba de entender. E isto, por desgracia, é así, pero é así en patrimonio e en toda a legislación. Toda a legislación ten un apartado sancionador. É unha vía complementaria, a vía punitiva é unha vía complementaria que a ninguén gusta, pero como no tráfico e no medio ambiente, pois en patrimonio hai que utilizala. E isto pode arreglar parte do problema, pero ao mesmo tempo o agrava, porque a sociedade acaba dicindo non, é que ademais de ser unhas pedras me van meter unha multa por destrozar unhas pedras. Como digo, de recetas máxicas nada, problemas todos. Ben, que debe facer todas as entidades e todas as persoas vinculadas, que propostas, estas serían as interaccións, e agora que se debe facer, que se propón facer para que isto vaya mudando, porque isto non muda dun día para outro, nin a mellor nin siquiera dunha década para outra. Desde logo é necesaria a implicación de todos os axentes que inciden no patrimonio arqueolóxico desde a pura investigación, o sea, lóxicamente os arqueólogos que investigan, home, todavía os hai, pero hoxe calquera arqueólogo que fai un traballo sabe que iso fai para a sociedade, sabe que iso ten que ter un reflexo social. Primeiro, ten que dar a coñecer o que fixo. Aí estamos, hai que facer as memorias, e hai que entregar as memorias das escavacións, e hai que entregar os materiais das escavacións, que están nas casas dos arqueólogos, nalgúns casos desde hai décadas, ou que están nos centros universitarios nalgúns casos desde hai décadas, non? E o Noixón podía ser un exemplo desto que sucede, non? E iso tamén hai que cambiálo, ese chip tamén hai que cambiálo. Supoño que cada vez menos, pero tamén sabemos que a investigación arqueolóxica e o traballo arqueolóxico se fai con toda a legitimidade do mundo para un medre, en el mellor sentido, curricular. Faise investigación porque se van facer unhas oposicións, porque se van facer unhas publicacións. Claro, antes só se pensaba nese medre curricular, nese ascenso académico. Oxe, iso a sociedade non o permite, ou non o debe permitir, e a xestión e os organismos xestores de patrimonio aquí en Bucaramanga non o deben permitir. Se se fai unha investigación debe ser para trasladarse á sociedade, non para que fulanito suba no seu estatus académico. Isto a mellor soa mal ou soa forte, pero así é, verdad? E por outro lado, o ámbito da investigación, e isto seguimos implicando a xentes, non é só da universidade, non? Non é só da universidade. Os tempos en que a universidade era a única entidade que facía investigación arqueolóxica xa son moi antigos. Agora hai museos, hai outros centros, hai incluso persoas afeccionados entre aspas, ou tamén, ou como queiran entendelo, eruditos, interesados, asociacións culturais que fan un labor impresionante nesta materia, que tamén hai que ter en conta. Lóxicamente, según é para que, terás que ter en conta máis ou menos. O sea, evidentemente, se un erudito que non ten unha formación bibliográfica, non ten unha formación, se non está capacitado desde ese punto de vista, non pode dictaminar sobre cousas que non sabe. Pero si hai que telo en conta a hora de recoller información e, sobre todo, a hora de implicalo na conservación e na difusión. Son axentes que se van sumando para que o patrimonio arqueolóxico se vaya achegando ou poida ir achegándose a todas as capas sociais. Isto, de todas as capas sociais, os de museos o decimos toda a vida, non? Hai que chegar aos museos a todo tipo de público. Pero todo tipo de público non se achegará aos museos, nin ao patrimonio arqueolóxico, nunca igual. Sempre se achegará ao patrimonio arqueolóxico e aos museos, sexan arqueolóxicos ou non, dun xeito diferente, porque as súas motivacións son diferentes, porque o tempo que lle dedica son diferentes, porque o grau de impacto é diferente, non? Entonces, cando decimos
sempre que deso debe transmitirse á sociedade, que a sociedade debe achegarse ao patrimonio arqueolóxico, tamén debemos ser conscientes de que se achegan dunha distinta maneira a como ti o podes percibir. É o que decía antes, que moitas veces as informacións nos museos ou nos xacementos ou en todo tipo de centros parecen unha cousa endogámica pensada para os que xa saben do tema, non para os que veñen de fora, non? E sobre todo para os que non son dese ámbito. E sobre todo, hoxe en día, pois xa digo que cada vez o público, e isto sí que é unha norma mundial, se diversifica cada vez máis, non? Xa non só son o público interesado, o público aficionado ou as parellas, porque eu defendo que as parellas sempre foron o público máis fiel tanto dos museos como dos xacementos arqueolóxicos, non? Pero xa hai moita máis xente que parellas e grupos de nenos nos xacementos arqueolóxicos e nos museos, non? E hai que pensar neles. E aquí está outro problema, non debemos divulgar, non é vulgarizar, non é facer vulgar, divulgar é difundir, é dar a coñecer, pero non vulgarizar, non banalizar. E este é o problema que eu antes vía. Se incide moito no multimedia, en banalizar, en virtualizar cuestións, porque é que queda moi ben, queda moi bonito, que un diseñador informático, non informático, fai unhas cousas preciosas. Pero bueno, vayamos, podemos contar a cousa como era, podemos contala de xeito atractivo, sin necesidade de facer Disneylandia dos nosos xacementos arqueolóxicos ou da nosa historia, non? Ben, creo que xa deben ser as 12, co cal creo que está dito casi todo o que tiña escrito, co cal de momento non teño que ler as conferencias, porque, bueno, me quedarían algunhas cosas a comentar que iban un pouco enfiadas de discusión de conceptos cando falamos de patrimonio arqueolóxico e sociedade, non? Conceptos que se siguen discutindo, decía, posta en valor, hai a que non lle gusta eso da valorización e da posta en valor, porque parece que o que se trata é precisamente de cuantificar canto vale, canta xente pode vivir e cantos cartos poden deixar, non? Isto é discutido, incluso na bibliografía recente aparece esta discusión. Na bibliografía recente, e non tan recente, aparece o concepto discutido, o concepto de musealización. Ou se hai un murete, aparece un muro nun solar urbano, ou aparece calquera restos dous esteos dun dolmen nun medio rural, e xa se fala de vamos musealizar. Que é musealizar? Presentar de xeito decente cun carteliño ali, eso non é musealizar, eso é presentar ao público, é expoñer, é adecuar, pero non é musealizar, porque musealizar vende a palabra museo, e museo cumple moitísimas outras funcións que simplemente a exposición. Claro, despois te das conta que hai quen encarga proxectos de musealización ao Corte Inglés. E claro, porque dicen, que musealizar é facer un bon escaparate. Eso é facer un bon escaparate, pero non é musealizar. Musealizar é unha palabra máis complexa. Como se me meto por aí, igual non acabo, acabo aquí. Moitas gracias.